Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno ordinario do Concello de Fene de 6 de febreiro de 2025 con 6 puntos na orde do día. En primeiro lugar, a aprobación se procede das actas da sesión extraordinaria urxente de 30 de decembro de 2024 e da sesión ordinaria de 2 de xaneiro de 2025. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 2, dación de conta das resolucións de alcaldía dende o número 1625/2024 a 88/2025. Non sei se hai alguna intervención. Pasamos logo ao punto número 3. A aprobación se procede da delegación da Deputación da Coruña das competencias de xestión, inspección e recadación voluntaria e executiva do imposto sobre o incremento de valor dos terreos de naturaleza urbana ou do imposto municipal que o complemente ou sustitúa no futuro. Proposta 225/006/000017. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Boa tarde a todas e a todos. Pois, á vista das recomendacións efectuadas polas diferentes administracións, estímase conveniente entre as medidas a adotar a de axilizar a xestión e a recadación do imposto sobre o incremento de valor dos terreos de natureza urbana. Ante a posibilidade da delegación na Deputación da Coruña, consideramos que é o que temos que facer. Gracias. Partido Popular. Bueno, o Partido Popular na comisión, vemos que agora o pleno sí que ven comparada, polo menos por informe de tesorería, pero non foi levado así á comisión, porque se levan os expedientes así a prisas e correndo, non sabemos moi ben tamén por qué. Dicía na súa intervención a concelleira que isto ven motivado polos distintos suxerencias ou recomendacións que se ferían vostedes desde as distintas administracións. Espero que, entendo que a delegar unha recaudación dun imposto ou dunha tasa na Diputación non é obxecto, non é consecuencia dunha recomendación, pero nos vamos a votar a favor desta delegación, porque principalmente vemos que este goberno é incapaz de liquidar este imposto. Eu informei de tesorería, nos remitimos un imposto que foi liquidado sempre por organismos municipais e polos órganos de recaudación e de tesorería deste Concello, contando cos mesmos titulares que fai anos, pois a este goberno se lle atranca. Entonces, aínda que vai a ser unha perda de ingresos para o Concello, en canto a porcentaxe que hai que abonar á Diputación, a falta de ter eso é menos que nada e o Partido Popular vai a votar a favor. E en canto a recomendacións de outros organismos, xa non lle decimos de outros organismos, senón que atendan as recomendacións que lle están facendo desde intervención e tesorería, aprobación tras aprobación de facturas e que os teñan en conta para mellorar a situación económica deste Concello. Gracias. Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas. Ben é certo o que din a voceira do Grupo Popular, que temos aquí un informe de tesorería, un informe con bastante contido, tería eu que decir, porque no primeiro punto deste informe fala do que ven falando en outros informes anteriores das dificultades que hai e atrasos na tramitación dos expedientes de xestión dos ingresos. E achaca isto que veñen derivados de falta de persoal en este servicio. En ocasións tamén fala de non dispoñer, en alguna ocasión debeu de non dispoñer persoal cualificado. E ao mesmo tempo fala da complexidade da liquidación deste imposto. Quero recordar que o goberno dixo que se mercou un programa informático de 70.000 euros. E non sei se con un programa informático se pode falar de complexidade de liquidación deste imposto.
haberá que aprender a traballar con ese programa informático. Ben, no segundo punto do seu informe fala da normativa, pois, os trámites que, perdón, fala da competencia do Concello, que é competente en delegar esta xestión deste tributo. E no terceiro fala do procedimento da tramitación que debe de seguir, con todas as garantías legais, evidentemente. E no cuarto e último fala do custo da tasa. No custo da tasa fala do 5% do importe das cotas recadadas en período voluntario e do 75% dos recargos en período executivo. Mais adiante, isto sí que é interesante, porque xa vamos a falar das cuantías económicas, fai alusión a un informe do 10 de xaneiro da técnica de xestión financiera e recadación da tesorería deste Concello, que despois de facer os seus números din que a recadación media líquida é de 60.437 euros nos últimos anos, o 2020, 21, 22, 23 e 24. A propia técnica de xestión financiera explica que hai un descenso nas liquidacións deste impostos debido á modificación da lei e ás sentencias do Tribunal Constitucional. Tamén fala de que hai déficit de persoal municipal, que isto afectou a tramitación dos expedientes e que levou a paralizar estes expedientes de tal xeito que todavía hai 50 expedientes, máis menos, din, do ano 22 e menos de 40 no ano 23. Queda pendiente por liquidar os exercicios 23 e 24 os que devindiquen no 25. Fai alusión aquí a persoa que fai o informe de que en 2025 entra en vigor a bonificación de ata o 95%. Entendo que este ata se lle deslizou, porque é a bonificación do 95%, sin o ata. O número, a ordenanza o especificaba ben claro, non aparecía a palabra ata por ningures, dicía 95%. Para as transmisións mortis causa que cumpran coa ordenanza. E fala de que estas mortis causas aproximadamente son o 56% das liquidacións que se practican. Tendo todo o anterior en conta, todos os informes, todos os números, todas as cuantificacións que fai a técnica, a previsión dos ingresos para este ano 2025 no que estamos, esta persoa calcula en 100.000 euros, co cal a este Concello lle sairía en 5.000 euros de tasa ao 5%. Pero previo ao informe de tesorería hai unha providencia da alcaldía. En esta providencia da alcaldía fala de que atravesamos desde hai tempo dificultades na xestión dos ingresos municipais que veñen repercutindo con outros factores nun incremento do período medio de pago, de xeito que ven excedendo o prazo máximo previsto na normativa vixente, etc. E menciona esta providencia que hai preto de 1.000 expedientes pendentes de liquidación, segundo a información facilitada polo Servicio de Recadación Municipal relativos aos anos 2022-2025. Aquí hai un descadre, porque anteriormente non había tantos. Acabo de ler o informe da técnica que fala de 50, 40 por ano, e agora fala esta providencia de preto de 1.000. A verdade é que, se é posible, que se nos aclare este punto. E tamén fala esta providencia da complexidade técnica asociada á liquidación deste imposto que requeriría dispoñer, enfatizo aquí, de máis persoal cualificado para a xestión deste tipo de recursos. E á vista da normativa estímase o máis axitado propoñer a delegación das competencias da xestión do imposto de recadación voluntaria executiva deste imposto na Diputación Provincial. Aquí non hai outra cosa que o señor alcalde admite que fai falta máis persoal, entendemos.
Por outra parte, este grupo socialista lembralle aos presentes que ven preguntando en distintas ocasións á Concelleira de Economía e Facenda con motivo da falta dos ingresos si era necesario máis personal, e a contestación era que non. Entonces, a mí descádrame o que din os informes, o que din a Providencia da Alcaldía e o que me din cando lle pregunto á Concelleira. Pois ben, dito isto, este grupo municipal considera que si se tivera que contratar un técnico máis para resolver todos os expedientes que hai o que tramita este Concello, andaríamos no orden dos 30 a 40.000 euros. E se a cota que nos vai cobrar a Deputación é de 5.000 euros no 2025, nos seguintes anos é moito inferior polo 95% de bonificación na ordenanza que temos establecido, non? Pois entendemos que o noso voto está máis que xustificado que vai ser favorable. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Perdón, non sei se quere facer algunha aclaración ou fago eu, como comentaron... Faz. Bueno, sí que, aínda que ponga os datos que pon no que decía da actualidade que o persoal que non había cualificado no seu momento, evidentemente sí que tivemos falta de persoal e actualmente é cando temos completo tanto o Departamento de Tesorería como de Intervención. Está, pero dende decembro, creo, se non me equivoco, a mediados de decembro foi cando tivemos completo o persoal dos departamentos e iso vai coa información de eses meses anteriores. Bueno, eu solamente por aclarar unha cousiña que non ten nada que... máis que nada polo que poñen os informes. Primeiro, os datos correctos teñen que ser os que veñen na Providencia da Alcaldía, porque o ano pasado, cando nos entrevistamos coa Deputación, xa falábamos de 600 ou 500 e pico de expedientes. Polo tanto, xa foi máis dun ano. Hai un erro, ten que haber un erro no do ano. Serán 500 no ano e non 50. É posible que iso sea así, porque, xa digo, os informes que tiñamos eran eses. E outra cousa, que como ben decía a voceira do Partido Popular, efectivamente, sempre se fixeron, é certo, sempre se fixeron aquí as liquidacións, con máis ou menos axilidade, pero sempre se fixeron dentro do Concello, pero comprobarán que desde que non se están facendo precisamente dentro do cambio da lei. Dentro do cambio da lei, a liquidación, bueno, iso é a verdade, pero aparte é o que nos din os propios técnicos do Concello, é moito máis complicada, moitísimo máis complexa que a de antes. E, bueno, pois, ven moitas dificultades en poder avanzar en ese sentido. Entón, non nos queda máis remedio, os cálculos xa os dixo vostede, non nos queda máis remedio que delegalo en Deputación para poder cobrar ao día, porque senón nos podemos atopar con que isto, hombre, non estamos para que prescriba nada, pero se seguimos así ao mellor en uns anos poden empezar a prescribir, non? Entón, por iso é o interés que temos en delegar. Tamén lle digo que nós, se poidéramos, e mañán calqueira dos presentes di de volver a cobrarlos no Concello, pero non só este, sino os demais, probablemente nós estaríamos a favor. Pero, bueno, as circunstancias actuais son as que son e hai que ser realistas. Entón, bueno, solamente aclarar eso, porque como se insiste en varias ocasións de que non hai personal cualificado, que non é, o problema non é agora, como ben dixo a concelleira, xa dende decembro xa hai técnico, pero aparte deso o problema ven sendo, o poden comprobar vostedes nos propios informes, que é dende finais do 2022, que foi cando entrou en vigor a nova normativa, e é a que está dificultando poder facer as liquidacións. Non era outra cousa tampouco. Non sei se quere alguén intervir máis ou... Sí. Pois se ustedes o tiñan tan claro que era por a cambio da normativa a raíz da sentencia do Tribunal Constitucional, o que tiñan que facer era o que lle viña pedindo o Partido Socialista e o Partido Popular, e traer a modificación desa ordenanza nos termos que lle pedía a oposición. Bueno, mellor non todo,
tampouco, e non traela como a trauxeron para datala, que a tuvo que retirar do orden do día a concelleira, e a día de hoxe xa levaría máis dun ano e pico pois liquidando estes impostos. Entonces, quero dicir, cando non se piden cousas de pé de banco, de oposición, escoitar, non lle chegan os números, e menos, era o mesmo que decíamos con esta delegación. As arcas municipais piden cartos, sí, pero se van a liquidar. Menos es nada. Pois igual co tema da ordenanza da plusvalía. Se fixeran as cousas en tempo e forma, este problema non estaría arrastrado a febreiro do ano 2025. Poderíamos ter solucionado máis. A primeira vez que a trouxo a concelleira, eu creo que foi a principios da legislatura, en novembro do 23, e mira ti, xa pasou un ano e 4 meses, para que tamén tomen nota para vindeiras ocasións. Unha outra intervención? Simplemente ao fío do que falaba vostede de que é complexo o imposto, lle vou dar un dato nada máis, un dato que afecta a esta persoa directamente. En Ferrol, no ano 2023, tivemos que pagar plusvalía, unha venta que se fixo na familia. En 7 meses pasaronnos ao imposto. Perfecto. Pois tampouco se pasou rápido. Tampouco se pasou rápido, non? Bueno, de todos xeitos, tería que discrepar con algunhas das cousas que comentou a voceira, pero non va, o sea, non ten o xeito tampouco poñerse con eso ahora. Se lles parece, pasamos á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 4. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o superávit orzamentario do ano 2024. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bueno, traise esta moción, debido que este día de hoxe non existen orzamentos no Estado español e que tampouco está frixadas as regras fiscais de gasto para o ano 2025, por iso todos os concellos descoñecen como se vai a aplicar ese artigo 32 da Lei Orgánica 2/2012, Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera, e en relación co superávit orzamentario. O que se trae aquí é solicitar do Goberno do Estado, de instar o Goberno de España a que aprobe un real decreto lei que permita a prórroga do destino de superávit do ano 2024 para as entidades locais no ano 2025 nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera, que regula unha serie de regras especiais para o destino de superávit orzamentario que van dende a realización de inversións, o pago de proveedores e a amortización da deuda. Bueno, como somos todos, ou seremos coñecedores, existen unha determinados supostos cando as entidades locais os cumplen, no que poden dar destino a ese superávit que existe nas arcas municipais. Por eso se pide esta prórroga, realmente unha moción que de aprobarse, dudo moito que neste concello se poda aplicar, pero si é certo que vai a beneficiar, pois vai a ser os gobernos, os partidos que estén ostentando o goberno municipal. Con si existen unhas reglas para poder utilizalo, que hai que cumplilas, como son que a deuda pública inferior ao límite a partir da cal está prohibido o recurso de endeudamento, ter un medio de pago a proveedores que non supere o prazo máximo de pago establecido na normativa de medidas de loita contra a morosidade e nas operacións comerciais. E, destinar este superávit para investimentos que deben de ser financieramente sostibles ao longo da súa vida útil do investimento. O goberno anterior, o Partido Popular, con ese superávit, adquiriu, construiu distintos parques, obras, o furgón da policía e algunha obra máis, acollido principalmente a esta posibilidade que otorgaba a normativa. Gracias. Partido Socialista. Ben, é curioso que na moción que nos presenta o Grupo Popular empeza falando dun decreto lei, que o Goberno do Estado faga un real decreto lei.
Por un lado, nos din que fagamos un Real Decreto Lei, por outro lado, nos critica o goberno, mellor dito, cando fai un abuso dos decretos leis. Aquí nos pide que hagamos un máis. Un apunte nada máis. O digo por cando as críticas dos decretos leis. No ano 2012, cando conseguiu o goberno o señor Mariano Rajoy, en decembro de 2011, en 9 meses, publicou 26 reales decreto lei. 26. E o máis grave disto é que tiña maioría absoluta, co cal evitaba os debates, evitaba as enmiendas, evitaba as discusións, etc. Bueno, é unha maneira de gobernar con maioría absoluta que non entendo. Pero ben, vamos a ceñirnos ao resto da moción. E hai que lembrar que o señor Montoro, tamén do Partido Popular, foi o que fixo a Lei de Estabilidade Orzamentaria. Foi o que puxo o corsé aos concellos. Non se podía gastar os remanentes, entre outras cousas. Es dicir, os concellos deixaron de poder gastar os seus cartos para contribuir a alixerar o déficit do goberno de España e das comunidades autónomas tamén. Pero ben unha cousa, chega o goberno do señor Pedro Sánchez, do Partido Socialista, e desde o ano 21 ao ano 22 os concellos recibiron máis de 3.000 millóns de euros. E temos que lembrar que o goberno de España o que está facendo é cumprir con as normas que pon a Comunidade Europea, o Parlamento Europeo, a Comisión Europea. Por lo tanto, ten que cumprir o marco financiero imposto pola Unión. É unha consecuencia directa deste marco, imposto en decembro de 2024, é que o goberno de España, igual que o resto dos países membros, debe de aprobar normalmente o teito do gasto. E resulta que o goberno aproba un teito de gasto de 195.353 millóns de euros e consolida a política de estabilidade presupuestaria sin aplicar recortes e reforzando el estado del bienestar. Y esto es aprobado, este acuerdo de los objetivos de estabilidad para el periodo 25-27, que incluye una senda de reducción de déficit y deuda muy ambiciosa. Pero bueno, no quiero, por citarles, esto fue aprobado o 16 de xullo de 2024, non moi atrás. Pero como todo ten que pasar pola Cámara Alta do Estado español, polo Senado, e aí o PP ten maioría absoluta, pois a tira abaixo todo, e tirando abaixo todo non temos orzamentos, evidentemente. Pero eu vou dicir unha cousa, que seguramente xa saberán, pero por si acaso. Neste números que fixo o goberno, o compromiso do goberno coas comunidades autónomas era que lle iba a transferir, iba a facer unha entrega a conta de 147.412 millóns de euros, é dicir, un 9,5% máis que o ano pasado. É dicir, 12.754 millóns máis iba a transferir. Isto o frenou na Cámara Alta o PP. Se nos dedicamos a falar dos concellos, a entregas a cuenta que facía o goberno era de 26.893 euros. É dicir, un 13,1% máis. Perdón, millóns, estou falando de euros, tengo que decir millóns. Un 13,1% máis, é dicir, 3.121 millóns de euros máis que o ano anterior. O sea que, tanto as comunidades autónomas como as entidades locais salían moi beneficiadas con respecto ao que viñamos de anos atrás.
E yo voy a decir unha cosa. La reducción del déficit público, e para eso se fan os números no goberno, preveían para o 2025 un 2,5%, para o 2026 en todo o conxunto do Estado un 2,1% e para o 2027 un 1,8%. Isto fixo todas estas reduccións desde o ano 2020, por darlles o dato que temos aquí, é que desde o ano 2020 hasta o ano 2023 el déficit se ha reducido en España en 60.000 millóns de euros. E ya non voy a abondarme moito máis, pero la deuda pública, en tanto por ciento del Producto Interior Bruto, de las administraciones central y seguridad social, para el año 2025 estaba establecida en el 81,5%, para las comunidades autónomas 20,8% y para las entidades locales 1,3%. Es decir, un 103,6%, que en 96 sería un 100,8% e no 27 un 99,7%. É dicir, no ano 2027 os números do goberno actual sitúan por debaixo do 100% a deuda pública do Estado español. E todo isto se veu abaixo porque na Cámara Alta o goberno do PP votou en contra. E agora nos piden que desfagamos, o sea, que volvamos a refacer o que vostedes desfixeron. Pois a mellor se lo terían que mirar un poquinho e intentar chegar a un acordo para que saíra adiante os orzamentos do ano 2025 que benefician a todos, incluído este Concello, evidentemente. Gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois nós solamente basándonos no argumento de que nun sitio votan en contra, en outro sitio queren que votemos a favor, póñanse de acordo, céntrense no que realmente queren e logo tráiganos unha proposta. E unha vez a proposta que coincida en todos os sitios exactamente igual do seu propio partido, pois entonces podemos falar da proposta que traen a CNE. Bloque Nacionalista Galego. Boa tarde. Non sei se lle escapou a vocera do Partido Popular que isto lle podría afectar a FENE ou non, non? Dixo, seguramente que a FENE non lle afecte. E probablemente, además, teña razón. Ni a FENE, nin a centos de concellos, por non decir de miles de concellos en todo o Estado. Porque estamos nunha situación, polo menos en FENE, e eu creo que na meirande parte dos concellos desta comarca, cando menos nos que eu coñezo directamente, nos que existe un problema real e grave de financiamento local e non de gastar o superávit, que se houbera estaría ben poder gastalo porque, como ben decía o voceiro do Partido Socialista, non deixan de ser cartos xerados polo propio Concello e se os ten en superávit aforrados, entre aspas, polo propio Concello ou non gastados. A situación dos concellos é mala económicamente, un bloqueo do financiamento local, como se acaba de explicar, por parte do voceiro do Partido Socialista, además que o coincido totalmente, bloqueado polo Partido Popular, votando en contra dese teito de gasto que habilitaría millóns de euros, miles de millóns de euros, tanto a comunidades autónomas e por drenaxe lóxica aos propios concellos, competencias impropias como o cofinanciamento que estamos a facer de axuda no fogar, tema educativo, sanidade, augas de Galiza, etc. É dicir, competencias propias da comunidade autónoma que estamos cofinanciando en cantidades bastante importantes. E iso de lle subimos que nos últimos 2 anos a subida de precios foi brutal e en algunhas cuestións como enerxía moi exagerada, claro, o cóctel para os concellos é dramático. Evidentemente, nós estamos a favor de que se poida gastar o superávit, nós estamos a favor de que os concellos podan endebedarse, porque os concellos son as administracións menos endebedadas e que, ademais, facemos actuacións directamente útiles para a cidadanía. Hai outras débedas, xa non vamos mirar máis lonxe que ese Hospital de Vigo, que, bueno, deixan bastante que desexar.
o Partido Popular critica o noso endebedamento municipal se o queremos facer para facer obras, pero se as fai o Partido Popular facendo un hospital en Vigo, pois están ben feitas, aínda que se duplique o custe do hospital. Dito isto, por marcar un pouco a situación, o que nos sorprende sobre todo desta moción é que o PP traiga esta moción despois de ter votado en contra do teito de gasto. Van votar a favor ou van votar en contra no Congreso dos Diputados se efectivamente avanza isto? Porque o Goberno poderá facer ese decreto, pero ao final ten que pasar polo Congreso de novo e vostedes nos veñen a nos a pedir o voto aquí cando nós non sabemos que van facer vostedes ali, porque o señor que teñen ali de portavoz, por non falar do señor Feixóo, un día din unha cousa e outro día din a contraria, con cousas importantísimas como esta, como financiamento das comunidades autónomas ou, neste caso, financiamento dos concellos. Algo que é moi serio e o fixeron hai nada coas pensións e con moitísimas outras cousas que iban nese grande decreto ómnibus que lle chaman. É dicir, cuestións trascendentales para a vida das persoas. Non estamos falando de cuestións etéreas, estamos falando de cuestións concretas. Entón, dende o Grupo Municipal do Benegalles queremos facer a pregunta si en serio votarán a favor deste tema agora, se rectificarán, se modificarán a súa posición para favorecer que efectivamente os concellos, en este caso, poidamos ter maiores ingresos, poidamos facer un gasto maior que aqueles que teñen superávit, además que o poidan gastar e favorecer un pouco a calidade de vida dos veciños e das veciñas, porque senón é unha moción brindis ao sol, é dicir, que se trae aquí para non sei que, para facer que decir aquí nos concellos que defendemos unha cousa e cando no Congreso defendemos xustamente o contrario. Entón, o PP vai votar a favor deste decreto, vai convalidar o decreto no Congreso. Partido Popular. Sí. Mire, a concelleira de Izquierda Unida xa lle digo que lle quedou claro. Que non lle quedou claro, que lle vou explicar. Estamos en el pleno del Concello de Fene. Somos todos concelleros de Fene. Xa lle digo, nos lle pedimos o voto. O vai a votar, ahora que xa lle quedou claro. Como di ustedes, un día nun sitio piden unha cousa, no outro piden outra. Aquí en Fene lle pedimos. Entonces, ahora, se quere usted, recapacite o voto. Despois, sinceramente, non se me escapou o tema de que o Concello de Fene non o vai poder aplicar aínda que se aprobe. É que non se lle escapa a nadie eso. E claro, hai que cumplir unha serie de circunstancias. Este Concello non o cumple. Non cumple, non paga aos proveedores. Non paga nin pasando... Perdón, paga aos proveedores tarde, mal e arrastro. Non cumple o período medio de pago dos proveedores. Pero non agora, non a 94, non a 93. E gracias, ou por fortuna, de que no ano 20 se suspenderon o teito de gasto. Porque, senón, as contas do Concello xa estaban intervidas. A ver o que pasa ahora, cando se aprobe. Coa normativa que está aquí fixada, determinados concellos e determinados gobernos, como foi o do Partido Popular, na legislatura 11-15, xestionaron apretados. E tiña razón o voceiro do Partido Socialista cando decía isto é un puxo Montoro. Sí, para pagar a festa de Zapatero, que nos deixou a todos nas contas. Por eso houve que facer eso. E os que lle tocou, por eso lle digo, cando vostedes dicen non teño personal, non hai ingresos, non hai nada, váyanse. Porque tempos duros lle tocaron a todos. En concreto, o Partido Popular na legislatura 11-15, con normas que impuxo o señor Montoro, do Partido Popular, sí señor. O Goberno de España, como ahora é o Partido Socialista, o Goberno de España, bueno, o Partido Socialista, Junts, Ribatasuna, o Goberno de España, vale? E nos tocou xestionar. E podíanos marcharnos, non nos marchamos. E houve que facer unha contención de gasto. E gracias a facer as contas ben, pois se nos permitiu utilizar ese superávit. Gracias a facer as contas ben e a pagar en tempo e forma. Precisamente porque o da morosidade tamén o puxo o señor Montero, do pago dos proveedores. Igual nos levamos a man á cabeza, pero a xente que traballa quere cobrar, e quere cobrar en tempo. E se non cobra en tempo, pode reclamar os intereses, porque vostedes todos van a traballar, e todos cobran, e lles gusta cobrar a súa nómina, ou cobrar as facturas que ustedes les piden. E se non llas pagan, reclamarlla.
E o que pasaba nas administracións que arruinaron empresas e pequenas empresas porque non pagaban en tempo e forma. E cando pagaban xa era demasiado tarde, sin ningún interés. Eso tamén o fixo Montoro. E está moi ben feito. Se ve que os gobernos que veu despois non lle pareceu nada mal porque ni siquiera o modificou. Dito isto, o superávit, poder xestionalo, solamente vai a favorecer o goberno que este de turno. A situación económica do resto dos concellos limítrofes a descoñezo. Non se me vai escapar, xa yo digo, a descoñezo, pero a de Fene a coñezo moi ben. E de ser posible poder utilizar este superávit sería moi bo para todos os veciños e veciñas de Fene. Proba diso, xa estuvo na xestión de outro goberno anterior. Simplemente dicirlle ao Partido Socialista que si o Partido Socialista, non se aproban os orzamentos do goberno que presenta o Partido Socialista, o presidente de España, de todos e de todas, será porque non ten os apoios suficientes para poder leválos adiante. Unha cousa é non estar de acordo coas reglas fiscais orzamentarias que se están discutindo, que se bateron no Senado, e outra cousa que mentras non se chega a un acordo ou que o Partido Socialista máis Sumar, máis o resto de formacións chegan a un acordo, incluído o Partido Popular, na mentres aqueles concellos que poidan utilizar este superávit sempre, como se fixo durante todos estes anos, simplemente iso. Partido Socialista, alguna intervención máis? Sí, simplemente comentar que as contas o Goberno de España, o Goberno do señor Pedro Sánchez, as fai con consignas que aproba en Europa. As contas están feitas, o teito de gasto está feito, e se iso se ven abaixo, non podemos pedirlle que rearme todos os números. Os números son os que son, están estudiados, están feitos e están tirados abaixo pola Cámara Alta. Entonces, que me din vostede? Que refaga toda a cuantificación que fixo estimando as reglas que impuso a Comunidade Europea? Penso que non ten moito sentido. Alguna intervención máis? Venegas? Sí, non me contestou. Nos lle preguntamos directa e clarísimamente si o PP vai votar desto a favor no Congreso. Si ten esa información. Pois igual non ten, por iso non nos lo dixo. E en relación ao señor e á lei de Montoro, ten unha cousa boísima, do que estou radicalmente a favor e de acordo. Ni unha competencia sin financiamento. Eso di a lei. E nós estamos soportando, e todos os concellos, moitas competencias sin financiamento. Só hai que mirar o desfase que hai entre o que recibimos da Xunta na xestión da axuda no fogar, o que recibimos, o que pagan os veciños e o que cofinancia o Concello. Unha competencia radicalmente impropia. En ningún sitio di que os concellos teñen que pagar o que estamos pagando. En ningún sitio. E o estamos facendo. E a lei di que non o podíamos facer. E o estamos facendo. E así podíamos seguir con moitas outras. Pero ese, además, é moi claro porque é un contrato, unha cuestión única, un contrato único, unha cantidad de diñeiro brutal e está aí para ver. E hai outras cuestións como depuración de augas residuais que tamén poderíamos entrar nese debate porque aquí hai paganinis, pagafantas e de todo. Entón, a nós nos gustaría saber se o PP vai votar a favor deste decreto que propón ou non. E o digo por unha razón, porque se nos confirma que efectivamente van votar a favor, nós nos abstemos. Se non o sabe, votamos en contra. Bueno, eu quería aproveitar solamente por unha breve intervención da voceira do Partido Popular que repite unha e outra vez como un mantra unha mentira que xa yo temos dito moitas veces. Mire, no ano 2015, a primeira vez que eu cheguei á alcaldía, no ano 2015, en este Concello, en eses anos que di vostede que fixeron unha xestión extraordinaria, neste Concello tiñemos recibido 2 requerimentos, non sei se se lembrarán ustedes, se non os terei que traer este pleno, e os terei que enseñar, 2 requerimentos con amenaza de intervención do Concello polos seus últimos anos da Xunta de Galicia. Non sei se o lembran, co plan, e non fixeron o plan que lles pedía a Xunta, e lembro eu que tuvemos que facer nós no ano 16. Quero dicir, e había unhos requerimentos. Entón, non insistan sempre o mismo, porque os documentos escritos non din eso. Vale?
Todos pasamos momentos bons e momentos malos, pero non repita iso, porque iso non é certo. E entón, hai que aguantar pleno tras pleno o mismo, e non é certo. É dicir, e non sacaría este tema se non o chega a sacar vostede, quero dicir. Entón, bueno, non sei se lle hai que contestar ao voceiro do BNG. Bueno, tendo en conta que os que presentamos a moción somos nós, que usted que entende tanto do regulamento orgánico, teremos que rematar nós. Por suposto, non? Como me di usted, non sei se lle quede... Ella que seña por ocupar o tempo, hombre. Señora Bertua, por eso lle estou dando a palabra. Claro, dice, usted non sei se querrá. Mire, tal e como está a exposición, señor Polo, eu lle vou a preguntar se a súa voceira, Ana Pontón, se non o sabe, non me conteste. Se o sabe, me contesta. Se está a favor desto, porque usted se vai a abster. E se a señora Pontón vai a absterse no caso que se leve esta proposta ao Parlamento da Xunta de Galicia. Me gustaría que usted mo dixera. Porque se me di que non o sabe non, que se vai a abster, pois perfecto. Pero lle vou a dicir unha cousa. Se vai nestes termos, tal e como está a exposición, pensa, si vai a votar a favor, porque esta é unha proposta do Partido Popular. Tal como está nestes termos, o destino do superávit do ano 2024, en tanto canto non se fixe ese teito de gasto, en tanto canto non se aproben uns orzamentarios para o ano 2025, para as entidades locais no ano 25, nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de estabilidade orzamentaria e sostenibilidade financiera, nestes estrictos términos, sin unha coma de máis ou de menos. Tamén, dito isto, temos que tener en conta que o mellor o goberno que propón o orzamento e o teito de gasto tamén cambia o mellor de opinión. Entón, xa non sería necesario levar este Real Decreto a súa aprobación, porque entón xa o mellor consensuarían entre todas. O poño moi en duda, pero bueno, todo pode aparecer un mirlo blanco, que negocien noutro sentido e que se leve ese teito de gasto adiante. Non sei, alguna intervención máis? Non, procedemos a votación. Sí. Vale, procedemos a votación. Entón, votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Aprobase por maioría simple. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 5, mocións urxentes. Non hai ningún, por lo tanto, pasamos a rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bueno, queríamos empezar a nosa intervención tendo un recoñecemento porque Fene, para todos, que Fene volva a estar de noraboa por ese primeiro posto que hoxe, que ese terceiro, que hoxe se convertía en ese primeiro posto do mural do charanguista andino, que nos parece que é unha moi boa noticia para este concello. E xa, continuando coas preguntas, o 8 de xaneiro vimos unha solicitud de reparación de filtracións en Marqués de Figaroa 4648 e unha limpeza de contenedores. Queremos preguntar se esta reparación xa se fixo e se se procederon a limpeza dos contenedores ou se van a limpar ou cando ten pensado o Goberno executar esta solicitude ou se non ten pensado facelo. Tamén ese mesmo día a Comunidade de Propietarios da Avenida Naturais solicita o pago dunha débeda que se ten con eles. E o 28 de xaneiro, 20 días despois, lle comunica este Concello que se lle adeudan 501 euros con 18. Tamén vimos en resolucións da Alcaldía que existe unha condena en Costas por un monitorio que se impuxera o Concello porque non pagaba as cuotas da comunidade. Queremos saber se é o mismo procedimento. O mismo procedimento non, o outro xa foi condenado o Concello por non pagar e se volvemos outra vez a seguir estando sin pagar as cuotas da comunidade ao que vimos obrigados. Tamén se solicitaba unha reposición do alumbrado público na estrada de Barallobre, no Francisco, e queríamos preguntar se se repuso. Queremos preguntarlle á Concelleira de Medio Ambiente sobre unha comunicación da Xunta
da Xunta de Galicia que aceptan a renuncia a unha subvención para a adquisición de equipos para a xestión medioambiental. Queremos preguntarlle á concelleira por que motivos lle levaron a renunciar. Unha comunicación da Xunta na que aceptan a renuncia a unha subvención para a adquisición de equipos para a xestión medioambiental. Queremos preguntarlle á concelleira de Medio Ambiente por que motivo renuncia a esa subvención, unha subvención que foi concedida e por que renuncian. O 27 de xaneiro tamén vemos solicitudes de pago de facturas pendientes e queremos preguntar á concelleira de Facenda si ten máis ou menos previstos que facturas están pendientes a día de hoxe. Ese mismo día, a unha empresa se lle comunica o cálculo de intereses de indemnización por costes e atrasos no pago de facturas. Queremos saber... Bueno, a pregunta é moi tonta. Iba a ser, que pasou? O que pasou se sabemos. Se lle paga tarde, mal arrastro. E ora vemos que hai un proveedor que lle reclama ao Concello e os intereses. E os costes. Bueno, vostedes están tendo moita sorte con estas reclamacións. Queremos saber se esta a primeira, si canto tempo pasou e canto ascenden os costes e os intereses para pagarlle a esta empresa. Despois, a Axencia Tributaria comunica tamén un apremio expedido por Adif. Queríamos preguntarlle, o apremio é moi pouco, son 12 euros, non? Pero por que chegan vostedes a esta situación de pagar algo que é obvio, o sea, que é algo periódico incluso? Tamén se lle solicita, queremos preguntarlle a concelleira, bueno, vemos que por rexistro de salida que se solicita informes aos traballadores, bueno, resolución da alcaldía, perdón, que se solicita un informe aos traballadores de que dispoñen 4 días por enfermedade sin xustificar. Queríamos saber se existía algún problema con este tema, porque realmente isto non vimos nunca, o sea, que non vimos nunca que se tivera que informar os traballadores de que teñen 4 días, non? Despois, en relación a publicacións de subvencións, queremos facer unha serie de preguntas, non? O BO publica subvencións aos concellos para financiar personal técnico en servicios sociais municipais de igualdade de xénero 2025. Pero vemos no listado que non aparece FENE como solicitante. Queríamos saber por que motivo este Concello non solicitou a subvención. O mesmo que antes, pero para financiar os gastos de personal técnico de servicios de normalización lingüística, tamén saber por que non se solicitou esta subvención. O mismo para financiar actividades de envellecemento activo de loita contra as soidades non desexadas para o ano 2025. Tampouco se pido subvención, non aparece FENE. E tamén aparece no BOP que se publica a denegación dunha subvención para realizar actividades de promoción económica. Aí sí que aparece o Concello. En canto aos semáforos do cruce de naturales, avenidas do Concello, decía o concelleiro de Obras e Urbanismos outro día que non iba a tolerar máis mentiras neste Concello, e dicía, a ver, neste pleno, a ver se é verdad. E, en concreto con isto, queríamos saber cando din vostedes a verdad, si no pleno ou no medio da comunicación. O día 27 de xaneiro, no Diario de Ferrol, saía outra noticia denunciando o perigo e se di que postos en contacto co Concello se indica que se encontra en fase de tramitación a adquisición das pezas necesarias para o amaño. Cando é a verdad? Esta da noticia de Diario de Ferrol é a licitación e sustitución que nos dixo vostede aquí no pleno. Por favor, díganos cando é, se o van a licitar, se van a sustituir ou se van a reparar. En relación co punto limpio, vostedes en redes sociais, bueno, redes sociais no Facebook, na páxina do Concello, anuncian isto de economía circular, non? En relación co punto limpio. Nos queríamos preguntarlles como vai a funcionar isto e que responsabilidade vai ter o Concello nos casos de que, por desgracia, se produzca algún accidente, ainda que seña menor. Toda vez que no seu día, en decembro do 21,
pois anunciaba, bueno, que vai a ter pois como unha especie de caseto, non? No que iba a haber un montón de ferramentas para, polo que é a economía circular, chegaba algo mal, se podía amañar ali, con pezas que puidesen o ter ali. Non sei como van a estruturar vostedes isto, que, o sea, un señor vai ali a reparar colle unha peza unha lavadora, vai ali a reparar nas instalacións non só municipais, do Concello de Fene únicamente. Quero dicir, no reglamento do punto limpio non está contemplado nin esta prestación, nin as posibles consecuencias que se poidan derivar desta aplicación que teñen pensado vostedes implantar, que igual nin a implantan, pero bueno, ustedes aquí o anuncian. Infórmenos, por favor. En canto á alerta do temporal que azotou, bueno, parte de España, pero Galicia, aquí en Fene, queríamos preguntarlle que como, bueno, foi un fenómeno adverso, que estaba anunciado, non nos colleu de sorpresa, con días de antelación, queríamos preguntarlle ao Concello se dispuxo dun operativo de emerxencias, incluída a Policía Local. Queremos preguntarlle cando activou este dispositivo e cantos funcionarios policiais traballaron e cando se desactivou este dispositivo. En relación con isto, queremos preguntar, xa levamos bastantes meses, ou un tempo, sin Policía Local os fines de semana. Queremos preguntarlle á concelleira cando ten pensado solucionar este asunto, se ten algunha alternativa, se ten algo previsto. Fene é un sitio tranquilo, pero sí que é certo que no fin de semana, pois, por exemplo, que non pasa absolutamente nada, pero sí que pode haber algún problema con a salida dun vehículo, etcétera, etcétera. Por exemplo, o Mercadillo en Perlío, o Feirón. Parece algo que, polo menos, debería de haber presencia policial. Xa debería de haber todos os días. Pero lle preguntamos como ten pensado subsanar isto, se ten algunha alternativa, se ten algún plan, algo que nos dé conta. Queríamos preguntarlle por o procedimento que se realiza do Concello cando un traballador falta un día ao traballo. Requiere justificante, comunican a apertura dun expediente, compensar as horas. Lle preguntamos isto porque vemos unha resolución da alcaldía en que se lle retén a un traballador un día por faltar ao traballo. Por iso lle preguntamos que procedimento realiza o Concello, haberá que darlle un trámite de audiencia, algo. E vemos aquí que se lle quita, bueno, se lle retén a un traballador un día por falta do traballo. E tamén, non lo pode explicar a concelleira, queríamos preguntarlle ao Goberno se respeta a desconexión digital dos traballadores unha vez que finalizan a súa xornada. Sin convocar o Consello Escolar. Xa non nos vamos a remitir a tempos nin, como dicía o concelleiro de Obras, non vamos a tolerar máis mentiras. O Comité de Seguridade e Salud sin convocar. Queremos preguntarlle como vai o tema da carreira profesional ou si, por outra parte, este goberno entende que está totalmente descartada. E tamén queremos preguntarlle que orzamento ten asignado a Policía Local para o seu vestuario no ano 2025. E recordarlle que fai 2 meses solicitamos unhas facturas, copia dunhas facturas por escrito, dos que fixo usted lectura, concelleira de Policía. Neste pleno pedimos a copia de todas e cada unha das facturas que usted relatou neste Concello. Entón, tamén queremos rogarles desde aquí que, si, por favor, nos pode dar traslado delas. Queremos preguntarlle como vai a adquisición dos terreos do Centro de Salud. Tamén vemos unha solicitude dunha empresa, dunha sociedade, non sei, Cerámicas e máis, que solicita non revocar o convenio ou realizar un novo. Queremos preguntar a que convenio se refire. En relación coa tasa da DAR, queremos preguntarlle ao alcalde se é coñecedor que existe unha queixa da Valedora do Pobo, unha queixa que recolleu o Valedor do Pobo e remitiu a este Concello e a día de hoxe non contestou. Entón, queríamos preguntarlle por que non contesta esas solicitudes de información que lle presenta o Valedor do Pobo. Nos pregunta un veciño de Fene. En relación tamén con esta tasa, somos coñecedores que existe un recurso de reposición presentado frente á mesma e queríamos saber se ustedes o conocen,
si o están analizando e se o van a responder ou vai quedar por silencio administrativo. Todas as queixas son en relación cos atrasos que se están a cobrar. Tamén queremos trasladarlle que de fai máis, prácticamente unha semana, están as luces sin funcionar, o alumbrado público en San Valentín, na Avenida do Mar, donde está a pista do skate, camiño do Regueiro, pola parte de atrás, paralela á Avenida do Mar. Queremos preguntarlle cando teñen pensado reparalas, porque os veciños nos trasladan que os que aparcan o coche ali na pista de skate e tal, que a verdade salir de madrugada ou chegar pola noite, pois que non se ve absolutamente nada e que dá un pouco de temor. Tamén queremos preguntarlle cando teñen pensado repoñer a tirolina da Fonte do Campo, que se retirou para facer aquela reparación, pero a día de hoxe está sin repoñer. E despois queremos facer un pequeno apunte nos temas de licencias, nos temas de urbanismo, se lle exixen por normativa ou por informes técnicos requisitos impensables, casi para cambiar unha fiestra ou para pintar unha casa os interesados, pois porque ten que ter unha armonía, porque, etcétera, etcétera. Home, hai que ter un control e hai que ter un orden en urbanismo e para iso hai que ter un plan, pero que despois salimos por aquí mismo, aquí ao lado, e resulta que a entrada dun garaxe no edificio a continuación da Policía Local se repara con un adoquinado que non ten absolutamente nada que ver co que a beirarrúa no garaxe este que está aquí ao lado. A reparación foi feita por personal municipal, non? Digo, pois, habrá que ter unha... Quero dicir, por que lle pedimos tantas exigencias a un veciño a hora de cambiar unha fiestra, a hora de pintar unha casa, que ten que haber uniformidade, etcétera, etcétera, o cual pode ser correcto. Sin embargo, nos poñemos a reparar unha beirarrúa aquí, no centro de Fene, porque isto non foi feito aí, donde nadie o ve, e achantamos un pavimento que non ten absolutamente nada que ver co resto da beirarúa. Técnicamente un veciño facendo eso na súa propiedade lle sería admitido? Dudo moito que non. Outra cousa é que non se lle abría un expediente. Por iso lle pedimos que o mismo que se exixe para o resto, que se faga propio. E despois non me falen dos materiales, que seguramente que ese é o mellor. Pero as beirarúas están feitas e mentras non se acabe, pois habrá que reparalas así, nada máis. Moitas grazas. Partido Socialista. Temos varias intervencións, comezarei eu antes de dar a palabra aos meus compañeiros. A primeira pregunta é para a Consellería de Medio Ambiente. Na Comisión de Desenvolvemento Territorial e do Medio da semana pasada, este grupo socialista preguntou expresamente á Conselleira de Medio Ambiente se había algún vertedoiro ilegal en Fene, ao que se lle respondeu que non. Pero cal sería a nosa sorpresa cando nos enteramos na prensa, na Voz de Galicia, que este Concello non só ten algún vertedoiro legal, senón que ten varios e están perfectamente localizados. En palabras textuais do alcalde Juventino Trigo e da concelleira María del Carme Martínez, recollidas en la Voz de Galicia, padecemos os vertedoiros ilegais mesmo ao lado do cemiterio de Sillobre ou do campo de fútbol de Maniños. Ademais, no xornal, a Concelleira de Medio Ambiente manifesta a súa inquedanza por estes 2 puntos negros tan preocupantes, e son palabras textuais. Entón, por que na comisión a Concelleira asegurou que non había ningún vertedoiro ilegal? Tamén neste artigo da Voz, o alcalde avanza que no futuro sancionaremos aos que usen os vertedoiros ilegais. E por que non se sancionaron ata agora? Por que non se tomaron medidas para solucionar un problema que estaba perfectamente localizado e que sabían que existía? Van tomar algunha medida? E tamén pola prensa nos enteramos de que o mural fenés, el charanguista andino, como acaba de mencionar a voceira do Grupo Popular, acadou o primeiro premio mundial do certame de Street Art Cities. Logo do éxito do ano pasado, que tamén obtiveron o primeiro premio, Fene volve a estar no podio mundial cun primeiro premio consecutivo. Estamos de noraboa e de xustiza recoñecer o mérito a quen o ten.
a Asociación Perla Mural Fest. Desde este pleno, o Grupo Municipal Socialista quere trasladarlles a noraboa por este novo éxito. Poucos concellos haberán no mundo con este palmarés, polo que debemos estar orgullosos e aproveitar este feliz suceso para posicionármonos como un referente internacional en arte urbana. Este premio é moi meritorio, pois a organización do Festival Muralista corre a cargo dunha entidade asociativa que conta co case nulo apoio deste goberno do BNG e de Esquerda Unida. Un apoio que o Grupo Socialista reivindicou en varias ocasións e de diversas formas. Me ten que disculpar un momentiño. Mire, Cal é a pregunta? Por favor, Estamos en señor robos e alcalde. preguntas. Sí, pero Alcalde. me gustaría que fixera a pregunta. A fago agora mesmo, pero a mí tamén me gustaría Gracias. que conste en acta que non é a primeira vez que vostede me interrompe a min cando non vin interrumpir a ninguén máis desta corporación. Non me trate con condescendencia, por favor. Non sabía que había tempo limitado para facer as preguntas. Vamos a ver, non é tempo limitado. Non se preocupe, pero cando é rogos e preguntas é facer preguntas. Sí. Intervencións de outro Sí. tipo son en outros apartados, pero rogos e preguntas é preguntarlle ao goberno. Perfectamente. Vale. Estou poñendo en antecedentes e me leva o tempo que considero necesario para expoñer a miña cuestión. Mire, pois lle vou decir unha cousa, e non é con ánimo de cortar, pero mire, lea o regulamento interno do Concello, Moi e ainda que aquí non o estemos nunca aplicando, hai tempos limitados. Perfectamente. Non é necesario, entón a exposición, entendémola, estamos de acordo, pero vamos Moi ás ben. preguntas. Vale, gracias. Me leerei o regulamento interno e pode tomarme a lección no próximo pleno se lle parece oportuno. Espero que, por favor, que teña esta mesma consideración co resto de concelleiros desta corporación. Llevo a facer a pregunta, xa que lle parece o vostede alcalde e quen goberna. Quería felicitalos por levar este Festival Muralista, por levar o orgullo de Fene a feira Fitur. Fixeron ben en facelo. Así está recollido na moción que se aprobou ano pasado que presentou este Grupo Socialista de apoio ao festival e de usalo como promoción turística. E alégranos saber que por unha vez nos fan caso. Había nesa moción 8 puntos acordados, aprobados por toda a corporación, excepto por Esquerda Unida. E a nosa pregunta é, que plans teñen para cumprir con esta moción aprobada hai casi un ano? E paso a palabra agora aos meus compañeiros. Gracias. Boa tarde a todas e a todos. Imos seguir cun rogo para posteriormente darlle a palabra ao meu compañeiro Joaquín. Ben, o ano pasado, concretamente no pleno de maio, se non me lembro mal, este Grupo Socialista fixo un rogo para que se atendese a petición da comunidade educativa do CPA Xunqueira de que se repoñera o parque infantil do propio centro. Pois ben, o certo é que máis de 9 meses despois a situación segue igual. É dicir, os nenos e as nenas de educación infantil non dispoñen dun espazo axeitado, ao aire libre, no que poder xogar no recreo e demais. Ademais, como ben saben, existe un documento todavía en vigor asinado pola Consellería e por FEGAMS no que se especifica claramente cales son as responsabilidades dos concellos neste eido. Por eso, unha vez máis, imos reiterar o rogo, por favor, de que canto antes se lle dé unha solución a esta problemática, vale? Gracias. Si repito alguna pregunta que fixa a voceira do Partido Popular, discúlpenme. O digo porque xa as marquei para non reiterar. Con que lle contesten a elas, doume por contestado. Pero, bueno, a mellor se me escapa alguna porque vai a 100 por hora cando fala e un non colle ben todo. Ben, gustaríanos saber cando o día 16 de xaneiro deste ano, evidentemente, a empresa que retiraba as luces de Nadal
na principal arteria deste concello, a Avenida Naturais, estaba co camión grúa no medio e foi retirando todas as luces de Nadal, sin sinalización, sin ningún obreiro que manexara o tráfico ou dirixira o tráfico, sin policía local. Isto foi por conta deles ou foi unha instrucción que lles deu desde a Concellería? Bueno, eu pregunto, porque me parece moi grave. Estuveron bastante tempo quitando todas, Teño fotos e teño vídeo. Cando queran, vos lo enseño. Pareceume todos os coches esquivando o camión grúa, con uns atrancos tremendos, xente que adiantaba cando non tiña que adiantar e o outro tiña que frenar, en fin, pareceume dunha inseguridade na arteria principal deste concello propio de, se non foi con instruccións, entendo que non, da Concellería de Servicios, de facerlles un apercebimento severo e serio. Tamén nos gustaría saber, dado que, como ben saben vostedes, e así nos lo fixo ou nos lo comunicou a Concelleira de Servicios, que a Asociación de Veciños, diante dos robos, do chamado ocupación dos edificios, falou a Concelleira de que se iba a facer unha xunta local de seguridade, non se iba a propiciar. Entón, gostaríamos saber se xa teñen data para esa xunta, para abordar os temas, porque aínda que xa parecen ser, por lo que nos decía vostede en comisión, que xa estaban bastante encamiñados a solucións, prácticamente xa estaba solucionado, pero nos gustaría saber si esta xunta local de seguridade se vai levar a cabo e nos informarán a todos os concelleiros no seu momento. Temos unha petición, un rogo, no río Cádavo, aquí no Parque do río Cádavo, supoño que vostedes xa o coñecen, normalmente, cando vamos desde a cafetería que hai no mesmo parque, cara á Rúa da Fraga, cando vamos por aí, podemos ir pola dereita do estanque ou podemos ir pola esquerda. Se imos pola esquerda, o chan, que é de granito, tiene continuas filtracións de aguas do propio estanque, fan unhas charqueiras e tal. E cando non hai charqueiras que impiden o paso, hai unha cantidade de limo que fai que algunha persoa poda esvarar. E o rogo que lle facemos é que se estude a posibilidade de poñer unha baranda na parte que dá ao río dese camiño. Non vai a ser que algún día, hasta agora nunca pasou, evidentemente, o estanque leva aí cantidad de anos, pero en calqueira momento unha persoa maior pode esvarar, ou unha dos, ou quitamos esas filtracións de aguas ou intentamos poñer alguna prevención. Entonces, facemos este rogo. Con respecto aos semáforos da avenida xa o tocou a concelleira. Mire, facémoslle outro rogo, e en dúas rúas de Perlío, en concreto a Rúa Mineral e a Rúa da Paz, levan sin luz 4 puntos en cada unha destas dúas, 4 luminarias levan sin estar encendidas desde fai, estamos a xoves, desde fai 7 días. Non sei se xa deron instruccións para mañalo ou non. O que si é algún veciño desa rúa, estes días paseando por ela, parou a esta persoa para dicirlle que estaban sin luz de noite, que non se veía absolutamente nada, e que chamaron ao Concello para avisar do tema e que non se lles contestou debidamente. Non digo vostedes, que a contestación non foi a máis aceitada. Podemos cuidar iso tamén, non? Ainda que non dependan de vostedes. Mire, unha pregunta. Teñen pensado algunha actuación respecto da árbore que hai detrás do edificio onde está a cafetería Casluz, en frente da farmacia de Fene?
hai unha árbore aí, coas raíces xa bastante no chan, pero se iso é preocupante, porque pode tropezar calqueira neno xogando e romperse os dentes, se iso é preocupante, tamén é preocupante que os veciños da primeira planta e da segunda planta cada día teñen menos luz. A ver, as árbores hai que telas, evidentemente, hai que cuidalas, todo o que queira, pero que tampouco podemos facer é quitarlle luz a un veciño e que non poda asomarse pola ventana e que se lle meta as ramas dentro. Entonces, pregúntolle se tiñan pensado facer alguna actuación aí ou se non coñecían este tema. E no mesmo sitio había un parque infantil que vostedes coñecen, o chan, cando se quitou o parque infantil, o chan quedou, pero é que ese chan é unha pista de patinaxe. Ese chan está en un camiño veciñal que hai que pasar por ali, xa hai caídas de vez en cando de persoas maiores e incluso de nenos que van correndo e esvaran, porque está todo cheo de limo. Entón, non sei se teñen pendente alguna actuación. Entón, a pregunta é se pensan dar solución a este paso de peóns, non? Outra pregunta que queríamos facer é as escaleiras estas faraónicas que temos aí levándonos ao Parque do Pallaso. Xa fixemos un par de intervencións con respecto ao amaño e tal, e a verdade é que siguen igual, siguen sin amañar, e esvaran. A verdade é que esvaran. Os veciños nos din que últimamente cada día esvaran máis. Entón, habería que facer algún tipo de actuación o rogo de que o fagan o antes posible, para evitar un accidente. En prensa saiu, debido ao temporal, a perigosidade das árbores do río Cádabo, aí onde está o Torreón, a cafetería do Torreón e tal. Entonces, a pregunta é, teñen pensado alguna actuación, inda que haxa árboles que non sexa ou non esteñan en espacio público, pero alguna actuación, imagino que habrán pensado por o risco que hai para, xa non somente para os edificios colindantes, sino incluso para peóns que podan pasar. Entonces, encarecidamente, lles pedimos que nos digan se teñen pensado alguna actuación respecto a isto. Mire, nos rexistros de entrada observamos que o día 28 de xaneiro había unha solicitude dunha inspección por parte do Concello con fin de saber se a vivenda sita na Rúa Mestre Lois Rodríguez, número 33 de Sillobe, pode estar nesas condicións sen ter risco de derrumbe ou desprendemento. Entón, non sei se xa miraron este documento, este rexistro de entrada, pero a verdade é que os veciños dali están preocupados. Hai un veciño que solicita o arranxo dun punto de luz en Camiño de Viña Grande. Este escrito entrou o 13 de xaneiro. Tamén o día 8 de xaneiro hai un escrito de reclamacións, queixas e suxestión a nome da Comunidade de Propietarios de Marqués de Figueroa, 46 e 48, que solicita reparación definitiva para que non se produzan máis filtracións. Non sei, este tema xa creo que se tratou en plenos anteriores, non sei como está este tema, nos gustaría saber que actuacións fixeron ou que teñen pensado facer. O día 7 de xaneiro, o día do meu cumpleanos, do maneiro serio, unha veciña solicita poda das árbores dos arribóns laterais do camiño Bullo, así como o pavintado do mesmo. Isto está en Sillobre. Tamén o día 28 presentouse unha demanda, unha deuda de cantidad pendiente por importe de 501,18 euros. Non sei que teñen que decir vostedes con respecto a isto. Perdón, pero de que é esa? Es de Avenida Concello número 44, reunión de la Junta General Ordinaria. Sí.
Pois, ao mellor o collín mal, non? Non sei. Que xa o dixo. Disculpen. Mire, vimos unha resolución da alcaldía do 15 de xaneiro da incoación do expediente de imposición de penalidades por incumprimento moi grave no contrato de xestión de servicio de axuda no fogar. Si nos poden decir, si nos poden adiantar, si saben algo de como está isto. E miren, a pregunta é, xa van facer próximamente algunha actuación con respecto ao desnivel que hai en frente do Gadis na Avenida Naturais? Lembren vostedes que no pleno do 5 de decembro do ano pasado xa este grupo municipal manifestou esta dificultade para as persoas con cadeira de rodas, para as persoas con mobilidade reducida, aínda que non vayan en cadeira de rodas. Se nos contestou que se faría alguna actuación a principio de ano. A principio de ano xa estamos, entón nos gustaría saber se xa teñen programada esta actuación. Mesmo, outra pregunta é se xa nestes días xa fixo alguna xestión o concelleiro de obras para contratar a revisión do Pexón, dado que nese mesmo pleno do día 5 de decembro dixo que a unha pregunta do Grupo Socialista dixo que non a fixera en aquel momento, pero que se era posible a faría ao mes seguinte, ao mes de xaneiro. Entón, se nos pode contestar ou responder como leva vostede esas actuacións, que algo falou en comisión, pero nos gustaría saber desde as comisións hasta agora en que punto estamos. Xa remato con unha intervención cara ao voceiro do Partido Popular. Mire, no pleno do día 2 de xaneiro, este grupo municipal socialista, as preguntas son ao goberno, pero tamén poden ser á oposición. E por que non? Mire, lle vou dicir unha cousa, non sei se a mellor non está escrito no regulamento, pero non o leín, pero lle vou dicir, non o leín, o regulamento o leín, o que non leín foi que non se lle pudera preguntar á oposición, que non é unha pregunta, é simplemente unha aclaración. Además, que me parece, como as actas, videoactas quedan aí, me parece axeitado facer esta aclaración agora. Vostede sabe, señor Gomersindo Galego, que lle teño moito aprecio. En realidad teño aprecio a todo o mundo, pero como vostede teño de partido en moitas ocasións, teño aprecio. Entón, en aquel pleno, cando trouxemos a moción para instar a Xunta a creación dunha unidade de rehabilitación cardíaca inmediatamente, vostedes fixeron unha emenda que nos reixeitamos, e iso levou consigo que votaran en contra. Dentro do que era o intercambio de verbas entre vostede e eu, vostede falou de que eu dixera unha falsedade en canto que non había doentes que estaban indo a Lugo e a Santiago a facer nesas unidades de rehabilitación. Teño a testemunha de dous deles, unha persoa de reconocido prestixio médico da zona de Ferrolterra que estivo indo durante bastante tempo á unidade de rehabilitación cardíaca de Lugo. Hoxe mesmo mo confirmou persoalmente. O digo porque vostede dixo que era falso o que eu dicía. E, ademais, rematando as súas intervencións, non quero ler todo o que teño escrito porque prefiro abreviar, vostede dixo que si se aceptou, a emenda que vostede propoñía aquí en Ferrol. Ratifícase vostede en que a emenda... A ver, bueno, pois mire, non, pois lle vou dicir. Teño un certificado
do secretario Señor xeral alcalde. do Pleno do excelentísimo Concello de Ferrol que din que non se presentou ninguna emenda por o Grupo De Popular. verdad que non doi Vale, crédito. Non doi crédito. damos. Creo que xa é Unha utilización da palabra no seu momento defendendo unha moción con un argumentario. Vale, eu non me desdigo de nada do dito, consta na acta e dito está. E punto. Pois por iso eu tamén quero que conste hasta a miña intervención de hoxe. Vale, pois. Perdón, Rematamos. quedoume un rogo. Rematamos rogos e preguntas. Señor alcalde, Pasamos. me quedou un rogo non é desto, que me quedou? Mire, é para decirles que a empresa que está facendo a obra aquí da Diputación me quedou un rogo que se pase vigilancia, porque cando rematan de traballar aparcan incluso no paso de peóns ali no Tarrío, e non é xa que non no paso peóns así, meten o coche para atrás e ven a xente andando, ten que invadir a estrada, e xa o fixeron en dúas ocasións. E eu, creo que salta a vista que un paso peóns porque suben por él. Entonces, que haxe un pouco de vigilancia porque o fan nas horas que paran. Vale, gracias. Sí, xa estaban advertidos. Bueno, entón, empezo eu con algunhas das preguntas que se fixeron, que vou xa, máis que nada porque algunhas teñen relación. Débedas das comunidades, creo que preguntaron unha ou dúas veces reclamacións que hai de comunidades de propietarios. Sí, hai varias. De naturais me parece que é o 44, que debe de ser o daqui. Sí, son 44, 46 ou algo así. A ver, estas son as cotas das comunidades de propietarios que que cada 2 ou 3 meses nos mandan a reclamación para proceder ao pago desas cuotas. En canto se fai a reclamación, o Concello fai o pago, porque o Concello non paga por anticipado as cuotas normalmente. E o que suelen haber, hai diferencias moitas veces porque hai algún tipo de derrama, entón non nos consta, ou os servicios do Concello non miran as derramas e a veces se pagan cantidades inferiores. Entón, esos son axustes de 400, 500 euros referido normalmente a eso. Sobre a que comentaba a voceira do Partido Popular, efectivamente, lembrarán que aquela que houve de 10.000 ou 11.000 euros daquela, do local que se comprara, xa o comentáramos creo que no pleno pasado. Efectivamente, estes son as costas os 1.000 euros estes que estaba comentando vostede, son as costas desa... No, pero esa non é en naturais, esa é de arriba, a da rúa de arriba. Sí, non teñen nada que ver. Pero esas son as que suelen... Despois me comentaba o cálculo de intereses de empresas, desa empresa que reclamaron cálculo de intereses. Mire, xa sei que non hai moitas, por sorte, pero xa teñen habido máis veces, e esta é a da última empresa de SAF, que non sei por qué, pero casi sempre todas as empresas cando rematan do SAF sempre fan esta reclamación. Entón, é a do SAF, porque hasta o final sempre o último pago normalmente se fai sempre con retraso, porque hasta que se xustifican e tal, non sei, en este caso é a empresa do SAF. E xa lle digo tamén que está contestado a empresa ou ese cálculo e todo, por eso lle mandaron eso. Sobre o tema de Axencia Tributaria, en este caso a Axencia Tributaria de Galicia, a Triga, a ver, non é ningún periódico ni nada polo estilo. Eso, polo que despois nos informaron cando vimos a famosa esta reclamación de 12 con non sei canto que era, eso é un permiso dunha das obras, non, é un permiso dunha das obras da DIF, que se debeu de pagar a taxa que nos daban ao día seguinte, e un ano despois, ou algo así, viña esa reclamación de 12 euros polo pago do día seguinte. Pero non é nin o pago habitual, nin nada, eso corresponde a outra... E xa que xa está pagado, por certo. Despois me comentaban o tema do punto limpo. Mire, a ver, comento eu porque así aclaro o tema do punto limpo. Vamos a ver, o de economía circular que se fala, desde hai 3 ou 4 anos se solicitaron unha subvención con unha caseta de economía circular, e esa caseta está no punto limpo dende hai 3 ou 4 anos. Entón, xa están, agora xa está funcionando, lóxicamente, e
no seu momento foi cunha subvención da Xunta e explicando onde estaba colocada a propia Consellería. Quero decir, e a empresa que asumiu que está posteriormente, que colleu o Punto Limpo, sabía da asistencia e teñen conocimiento da asistencia e de como vai funcionar. Como vai a funcionar? Bueno, tal e como poñen as bases non ya podo decir aquí de memoria, as bases da subvención. As bases de subvención que concedeu esa por parte da Consellería. Claro, entón, bueno, están aí e con eses mismos requisitos, porque non podías poñelo de outra forma, vamos. Pero xa leva 3 ou 4 anos, polo menos, desde que se concedeu, eu creo que colocada, 4 anos debe de levar. E creo que... Nos preguntamos pola responsabilidade. A responsabilidade, como sempre, é da empresa que está xestionando o Punto Limpo e me imagino que, como ben sabe ustedes, seguramente coa subsidiario o Concello, pero tanto para iso como para o resto do Punto Limpo. Tanto unha cousa como a outra. E creo que pasolle a palabra á concelleira de Servizos, Policías, usos múltiples. Boa tarde a todos e a todas. Pois, referente ás filtracións que falaba do edificio de Marqués de Figueroa, si que se foi por ali xa, o que pasa que, bueno, aí teñen unha parte no exterior que non está en boas condicións, entonces se está mirando de onde ven realmente esa filtración. E o dos contenedores, bueno, se limpia con continuidade, non cada mes, pero que sí que se fixo ademais unha reparación dos subterráneos fai pouco integral, entonces sí que se van limpando. Da estrada de Barallobre sobre luces, eu xa vou a decir aquí que durante este temporal houbo moitos apagóns pois debido ás tormentas e ao exceso de vento, e houve moitos apagóns en moitas rúas e moitas estradas, e se foron solucionando a medida que o tempo permitía. Evidentemente, con ventos moi fortes non se podía subir ninguén a facer reparación ninguna. Entonces, bueno, se foron subindo térmicos e reparando a medida que o tempo foi deixando. Pode quedar algunha estrada ou algún punto de luz, pero, bueno, dos que van avisando e dos que se ven que están máis ou menos controlados, pois están, se non a totalidade, pois estará 90% solucionado. Os días de enfermidade que me decía a concelleira, pois sí que había unha discrepancia de que eran 5 días, de que eran 4, bueno, se foi as instruccións e se aclarou os días que eran por enfermidade. E non son sen xustificar, porque sí que é certo que nas instruccións veñen que teñen que ser xustificados. Eu, no semáforo de Avenida daqui, de Avenida Naturais, non di ningunha, eu falo por mí, e, bueno, en este caso falaban da concelleira, entendo que son eu a concelleira tanto de Servicios como de Seguridade, non di ningún tipo de declaración a este diario, polo tanto que puxeron non son responsable, nin eu, que se supón que me preguntaron a min, ni a ningunhas das miñas compañeiras, e o alcalde tampouco chamaron, polo tanto non son, pero non desta vez, non son responsable do que puxeran. Nos mantemos en que os semáforos se van a cambiar coa nova COIDAE, que cada vez queda xa menos tempo para que veñan os semáforos novos. Referente ao tema das subvencións, xa lle contestarei no próximo pleno ou na comisión. Teño que mirar o do personal de que me preguntaba aí, xa lle contestarei. O tema do temporal, si estaba activado un retén de servicios que sí que tuvo que ser avisado, e enlazando coa policía local, sí que se fixo unha chamada o domingo, porque o domingo empeorou moitísimo tempo. Había unha situación, sí que é certo, anunciada polo 112, pero non era hasta o domingo, cando cambia a nivel vermello, fíxose unha chamada
porque aparte teñen días de disponibilidade para estes tipos de casos cando hai un temporal ou algún tipo de catástrofe. Entón, sí que acudiron, dos policías locais sí que acudiron cando se lles solicitou. Si normalmente respeto a desconexión digital de todos os traballadores e traballadoras deste Concello. Para iso son bastante sindicalista eu. Cando non hai policía aos fines de semana, pois debido a baixas e debido a dúas comisións, bueno, a unha persona que se marchou e a outra que está en unha comisión de servicios, pois nós xa temos falado ca Garda Civil e hai un dispositivo da Garda Civil que ten máis presencia en Fene. Intentaremos solucionar estas deficiencias, pois sacamos unha comisión agora para a Policía Local, esperemos que se presente alguén e senón que, bueno, pois esperemos que tamén a saúde vaya mellor e que as baixas se vayan rematando. Comité de Seguridade e Saúde, tuvemos outro día por aquí a empresa que estuvo facendo algunha inspección dos edificios, entón intentaremos xa ter toda a documentación e a nosa idea é, na semana que ven ou cando teñamos toda a documentación para enviar aos grupos, pois convocala. Orzamento da roupa da Policía Local, exactamente o mismo que no orzamento do ano 2022. Nas facturas da Policía Local foi enviado un correo a vostede. Sí. Vale, bueno, eu teño a copia, quero decir, non vai a ser que fora para outro sitio, pero sí que está, quero decir, aparte bateron desde intervención, co tema todas as facturas, igual foi para, me asegurei de que fora o seu, Como? Vale, nada, se non volvemos a enviar sin ningún problema. A bueno, non sei se me estou... O da pista de skate, pois é o mesmo que todo isto que falaba de luces, de temporal. Ademais, hai unha obra ali en Tellerías e, bueno, sí que houve aí un problema dun corte de luz, igual que en Antonia Montero, que sería Rúa da Paz e a Meneiral. O contratista solicitou que sacáramos temporalmente unha farola. Bueno, pois houve aí un pequeno erro co contratista, pero xa teñen luz, foron un par de días e si que bueno, xa está solucionado. E o tema da tirolina de Fonte do Campo, falta unha actuación por facer ali. Cando este rematada, claro que poñeremos a tirolina. E onde da entrada da garaxe de Formigón sí que era un rogo por parte do Partido Popular, pero teño que decir que era unha das solicitudes que se facían en este pleno a esta concelleira de que se puxera Formigón, porque as losetas, bueno, adoquinado é unha forma de dibuixo, porque era a que temos no Concello, quero decir, hai outra un pouco máis grande, pero era un pouco máis segura para os que entenden que eran os traballadores do Concello e que era un pouco máis segura ese adoquinado, pero iso é porque Formigón vai a estar moito máis tempo sin estropearse e despois viñamos que cada vez que cambiábamos unha loseta, pois que os coches pasaban por encima e se rompían. Foi basicamente por operatividade e por seguridade. Non é que non sei que dixo vostede do tema das fiestras e todo eso. Bueno, pero eu creo que se é máis seguro para os veciños e veciñas e non compromete nada, pois creo que o Formigón é a mellor elección. Ao Partido Socialista, o rogo, que xa sei que é un rogo, pero sí que xa temos falado do parque infantil do Colexio da Xunqueira. Saben vostedes que non estábamos de acordo, que tuvemos unha reunión con unha persona da Consellería e non estábamos moi de acordo de como se redactaba en ese convenio de que o Concello teña que asumir colocación de un parque novo infantil, pero, bueno, despois de falar tanto co cole esta semana e despois de comentar coa Consellería, chegamos a algún acordo para que ese parque sexa público, para que poida ser público, polo tanto, nos próximos orzamentos meteremos partida de parques e irá para aí tamén.
das luces de Nadal, evidentemente, non lle vamos a decir á empresa que se suiciden nin que poñan en perigo a seguridade dos veciños e veciñas de Fene. Non sei que poido pasar, porque nos estamos aquí todo o día e entendo que igual foi un momento puntual, non sei o que ten vostede grabado, pero bueno, pois, se hai que chamarlle a atención á empresa, se lle chamará e haberá que estar máis atentos. A Xunta Local de Seguridade, como ben falamos, bueno, tuvemos unha conversa coa Garda Civil, como falamos outro día, para poñelo todo en marcha e xa estamos cunha comunicación para a Subdelegación de Goberno e nos próximos días tamén faremos unha convocatoria. Me quedou algo? Acabo e despois... Bueno, tomo como rogos este tema que me falaba das filtracións de auga dai do río Cádavo. Xa se repararon algunhas varias veces. É certo que con este tempo pode ser dunha filtración ou dun exceso de auga, pero bueno, miraremos da colocación da baranda se iso podería ser unha solución. Pero claro, o chan esvaran, sí, claro, pero que o tempo é o que é e a veces non dá ni siquiera para poder limpalo, porque diluviando ou encadenando 3 temporais seguidos, faise un pouco a barandas, mirarei se se pode poñer luces de Ameneiral, xa está contestado, árbore de Casluz, bueno, miraremos en ese árbore que, bueno, supoño que a miña compañeira de Medio Ambiente xa o notaría ela tamén. Escaleiras do Parque Castelao, temos aí xa mirado cunha empresa para intentar a colocación desas que estaban un pouco movidas, desas escaleiras, e xa, pero volvo a repetir o mesmo, é o tema de, bueno, vale, xa lle contarei o que temos mirado. O tema do SAF, o tema da sanción, falaremos si queren na comisión, porque creo que é máis convinte falar na comisión sobre este tema. E o desnivel de Avenida Naturais no paso de peóns está falado con cargado de Fomento. A ver si entre o Concello e Fomento buscamos unha solución. E non sei que me quedou do Partido Popular. Pois si lle preguntamos en relación co procedimento a seguir, que o procedimento que realiza o Concello cando un traballador falta un día ao traballo, se é requerir un justificante, comunicar a porto do expediente, compensar horas, etc. Porque vemos na resolución da Alcaldía de 27 de xaneiro, un decreto 68/2025, que a un traballador se lle retén un día por faltar o traballo, non? Pois tiña denegado o día. Estaba denegado o día, tiña que acudir a traballar e intentando poñerse en contacto non sei por que motivo, nin por correo, nin por chamada, nin por outro tipo de medio, tendo rexeitado o día, non acudeu a traballar. Se me disculpa un momentiño, me quedaron 3 cousas que son cousa miña, que non contestei antes, que son do Partido Popular. Me preguntaban polos centros de saúde, polos terreos dos centros de saúde. Esta semana falei con responsables de SEPS, quedaron en chamarme e a ver se nos próximos días chaman outra vez para quedar e a ver que solución nos poden dar. Pero xa digo, falei, se non lembro mal, o martes con eles. Despois outra cousa que tamén foi cousa miña, porque foi cousa miña, que son o que manda a carta, a Asociación Cerámica Mais Alá, que nos din, piden que non anulemos o convenio, pero desde, non sei exactamente, non lembro, pero creo que foi en decembro, se lles mandou unha cartiña. Eso é unha das asociacións que hai na Escola de Chamoso e que incumple... non é que incumpla, ou sí, os acordos de cesión que había. Hai problemas co resto de asociacións e decidimos, xa fai meses, ele mandou a carta dicíndolle que, entón, supoño que entraría isto e habrá que contestarlo ahora en breve.
E tamén unha queixa da Valedora do Pobo me comenta por o tema de dar taxadar todas estas queixas de Valedora están máis dos servicios do Concello e contestarán. Tampouco, tamén hai que ver que últimamente temos bastante escasez por distintos motivos do persoal, non? Entón, pásolle, se parece, ao concelleiro de Urbanismo e Obras. Bueno, en canto a que existen requisitos na tramitación das licencias, somos conscientes, son basicamente os mesmos que había cando foi vostede concelleira, máis algunha máis que se foi sacando a Xunta nos últimos anos, con todas as autorizacións sectoriais que coñecemos, tanto autonómicas, estatais, a ESA, todas as autorizacións sectoriais. Si o mantemento das beiras rúas é municipal. Claro, é que vostede confunde unha cousa coa outra. Unha cousa é a tramitación das comunicacións previas e das licencias que teñen os requisitos e hai que solicitarlle a quen fai a solicitud que cumpla e o Concello ten que facer as autorizacións, solicitar as autorizacións sectoriais tamén naquelas obras que fai que afectan a terceiros donde está así determinado. En canto ás árbores do Torreón, non son xa só as do Torreón, son dende o Torreón ata aquí. E, efectivamente, levamos tempo facendo xestións a varias bandas e eu non me quero aventurar porque despois son rehén das miñas propias palabras, pero temos para a semana unha reunión e probablemente despois desa reunión teremos reunión cos propietarios da maior parte da zona, non? E a partir de aí na comisión xa lles podo aclarar un pouco máis todos os pasos que se levan dado desde o punto de vista económico, desde o punto de vista de reunión con veciños e propietarios da zona afectados e cabreados con razón e incluso coa parte nosa de parque público onde xa caeu unha ponla de eucalipto sobre a varanda do río Cádabo que é un perigo, que se engancha unha persoa, vamos, a deixa no sitio. Estamos preocupados, lóxicamente. Pero, bueno, mezclanse moitos temas. E, máis, doulles un dato do rápido que a mí me gusta que pasen as cousas e non pasan. Temos permiso de auga de gas de Galicia para cortalos desde fai 2 anos ou 3. Pero non temos a titularidade dos eucaliptos. Ben, dito iso, estamos traballando e vamos buscar a mellor alternativa posible. En canto a Mestre Luís Rodríguez 33, efectivamente, hai unha casa aí de 87 metros cuadrados en ruína na beira da estrada, na vertical da estrada, e como todos estes expedientes, policía, inspección, informe técnico, comunicación, notificación ao titular si é que aparece, e se non aparece, execución subsidiaria por parte do Concello, que tamén teño que decir que a falta de medios e de capacidade do propio Concello en actuar nesto nos leva a ser radicalmente lentos, horriblemente lentos. E eu o lamento moitísimo e, sobre todo, cando hai perigo, como neste caso, que está na vertical dunha vía pública, pero pasa no camiño de Santiago, máis cerca todavía. Aí temos unha que hai uns valados maravillosos e cinta de policía, como se fora máxico, que aquela cinta vai aguantar un camiño que pasan centos, por non decir miles de persoas semanalmente, camiño de Santiago. Bueno, pois sí, patrimonio obliga a ter patrimonio cultural da Xunta, obriga-nos a pedir permiso para todo, pero cando pasa eso, pois non se fan cargo de nada e non aparecen os propietarios. Contratación do Pexón, pois estamos aí, temos ainda hoxe estuve en contratación mirando como tiñamos os expedientes, temos orzamento prorrogado en activo, digamos, e para a semana está a interventora, que esta semana non estaba, por cuestións familiares, e para a semana miraremos en intervención si temos
no orzamento prorrogado para facer unha retención xa para adxudicar a contratación do prego. Igual algunha cousa máis, si que hai fondos. Si non, temos que esperar que se aprobe o orzamento para realmente ter diñeiro dispoñible, porque senón, sin diñeiro non se pode facer nada. Eu creo que non tiña nada máis. Gracias. Gracias. Concelleira de Facenda e Promoción Económica. Bueno, decir que estou sorprendida polo comentario, pola intervención da concelleira do Partido Socialista, o decir que o Concello ten un nulo apoio hacia o Perla Mural Fest. Paréceme sorprendente, porque antes que nada decir que onte, tan pronto entereime do premio do Perla, fun a primeira que felicitou a asociación, en concreto a Ramón por teléfono e a Fran por WhatsApp, que era como me estaba comunicando. Como non, traslado non soamente á asociación, sino como non ao protagonista do éxito deste triunfo, que foi o Cristóbal Persona, e como non a todas esas persoas, toda esa veciñanza que participou co seu voto, que é primordial para chegar a donde chegaron. Evidentemente que todo suma. Pero sorpréndeme cando o ano pasado, en abril do ano pasado, se trouxo a moción do Partido Popular, do Partido Socialista, todos os puntos que viñan detallados na moción se lles dixo que dende o primeiro momento o Concello apoiou a iniciativa. De feito, decir que non poñemos en valor o que hai un nulo apoio me parece moi forte. Cando dende o primeiro momento eso se fixo porque este goberno o votou pa diante, senón non se facía. Entón, no seu día se contestaron a todos os puntos da moción. Compromiso de poñer en valor os murais en todo momento, en todas as publicacións, cando se fai mención das actividades que se fan no Concello, se resalta o traballo da asociación e, como non, do éxito logrado o ano pasado e, por suposto, agora teremos que tamén mencionar o éxito logrado este ano. En canto á ruta turística que se falaban dos murais, se comentou coa asociación o tema que temos unha oficina de turismo que funciona de xuño a setembro, normalmente, dependendo de cando sale a contratación, e que a persoa que leva a oficina se lle trasladou o feito de facer a ruta. Tamén se falou coa asociación de todo o que supón o como se fan noutros concellos e ver a maneira correcta para facelo. Se falou tamén con eles de facer un cartel, mentras non se poidera sinalizar, porque ademais hai cousas de sinalización que é unha propiedade privada e no concello non se pode meter na propiedade privada, e nós en todo momento nos puxemos a súa disposición para poder facer eso de acordo que nós poidéramos facelo e que se levan a cabo. No cartel ou a idea que se estaba facendo no Concello cos códigos QR dos distintos murais que hai, porque o ano pasado se intentou facer cos 6 murais que hai e solamente tiñamos o código QR de 3. Ao transmitirlle á asociación se podían facilitar os outros 3, pois había unha serie de circunstancias que eles non podían, porque tes que dirixir ese QR a algún sitio. Non tiñamos esa ubicación. Entón, eles quedaron de que tan pronto eso estivera, volvíamos a falar para ver como era a mellor forma de leválo adiante. Se tratou xa no seu día. O tema o local social, está aquí o meu compañeiro que pode dicir as xestións todas que se fixeron. Se iso non é apoio, que veña outro e mo diga. No respecto á sensibilización e a educación de transmitilo nos centros, tamén se lle dixo que a través do meu compañeiro se facilitarían todas as reunións posibles ou o que fora coas propostas que eles nos dixeran e que as nós poidéramos atopar en colaboración co que eles fan, porque é unha asociación, non imos nós a quitarlle o traballo que eles fan. O protagonismo todo é da asociación. A asociación, se pide algo, nós intentamos facer todo o que poidamos, que foi o que se fixo dende o primeiro momento. Non solamente se axuda con unha nominativa, sino con todo o que ven detrás, con todo o apoio que hai detrás, que o mellor non o ve a xente, pero que existe. A ver,
Eu non é por nada, non sei se é un comentario individual que lle transmiten a asociación, porque a min a asociación, de feito, hoxe estiven pola mañá con Ramón, é completamente contrario ao que me están transmitindo. Entón, me parece moi forte, ademais, con esas palabras, nulo apoio, e que non entendo. Sí, xa dicen que a nominativa xa falamos de intentar subir o importe, pero sempre dentro das posibilidades que poda facer o Concello. Xa digo, me gustaría saber en que se basa estas declaracións, porque non é certo. Eu non teño ningún problema en que estén vostedes diante, cando eu estou, aínda que non sei se poderían polo voso espacio, polo voso tempo, de estar todas as veces que eu coincido, polo menos con Ramón físicamente, porque con Fran falo basicamente por WhatsApp por problemas de traballo, pero con Ramón, día sí, día tamén, o que lle podo dicir é que o apoio ten total, o sea, que a mí o de nulo apoio me deixa a cuadros. Concelleiro de, creo que Cultura, Ensino e Cultura. Tema de subvención de normalización lingüística, Consello Escolar, creo que había. Sí, o Consello Escolar entendo como un rogo, porque non foi o que é, e vostede dixo, Consello Escolar sin convocar. E ata aí podo ler. Entón, o tomo como un rogo, non? E... Pois o tomo así tamén. E a normalización lingüística, pois o consultarei, pero entendo que non cumprimos os requisitos. Dices, concelleira Medio Ambiente. Con respecto ao tema da subvención esta que se rexeitou, comentar que sí que o falamos porque o vimos, pero estáse mirando porque aquí eu personalmente non renunciei, o sea, non solicitei ninguna subvención a que este despois renunciara. Falamos de que podía ser algo que viñera de atrás e que o recibíramos agora. Entonces estáse mirando e lles contestarei na... Pero, vamos, de agora non. Vamos a ver que máis estamos por aquí. Con respecto ao que comentou o Partido Socialista, bueno, casualmente eu teño aquí a Comisión de Urbanismo, esta pasada, e a única pregunta que eu teño para Medio Ambiente do Partido Socialista é unha aclaración sobre o comentario que fixen de que se nos iba a facilitar un cartel para colocar onde o Consello considerase de prohibido verter lixo. É a única pregunta que eu teño. Non teño, ou non anotei, ou non teño constancia de que se me preguntara eso, porque sí que falamos de que había, falta de civismo, ahora de rodas que hai por aí, de pintura, de un montón de cousas. De feito, o falei na radio, por lo que non podería, mirarei, é o que teño apuntado, ben. Pero quero dicir, sí que hai espacios de sempre, non é que os haxa de agora, que a xente deixa rodas, deixa pintura, deixa uralitas, que se pode facer? Bueno, pois se os collemos, a quen collamos facendo eso, podemos sancionalos, pero se non, non hai maneira, salvo que alguén denuncie, vin a tal persoa ou tal empresa, porque as rodas evidentemente teñen que vir de empresas, ver que hai espazos nos que se deixan eso, rodas, pintura, uralitas e tal, pero sin saber quen, pouco máis podemos facer, non podemos sancionar. O que comentaba antes a miña compañeira Sandra, o tema da árbore do Casluz, pois mirarei con xardiñeiro, veremos a ver que se pode facer. O punto limpio xa contestou o alcalde, xa. Sí, a ver, eu quería aclarar o tema da subvención esta, da renuncia a subvención, xa se comentou no pleno anterior. Este é do Fondo Medioambiental que se solicitara xa o ano pasado, xa se contestou, creo que no pleno anterior e no outro máis. Creo que xa é a segunda vez. É o que se pedira unha grúa para montar no camión do Concello para recoller os luminosos. Finalmente, saleu a licitación, pero quedou deserto. Isto xa o comentaba.
Non, o que pasa é que está mandando da Consellería o vamos. Pois esa sería, agora xa será definitivo porque non alegamos. Sería a provisional e agora será definitiva. Sí, miren, esa é a subvención a que se renunciou. Non houve outra. Agora, se non hai nada máis, damos por rematado o pleno, hai dúas peticións. Rematamos xa. E hai dúas peticións de palabras. Cortamos aí. Rematamos. Primeiro, Toñín, por favor.